Saúdos, que tal, como están? Tras o éxito acadado no Museo do Prado de Madrid, a exposición do Mestre Mateo regresa a Santiago. Hoxe inaugurouse a mostra no Pazo de Xelmírez e nela poderemos ver as esculturas da fachada mateana do Pórtico da Gloria. Máis dun millón de persoas visitaron esta exposición no Museo do Prado en Madrid entre os pasados meses de novembro e abril, e agora chega a Santiago. Dende hoxe o Pazo de Xelmírez acolla a exposición Mestre Mateo. Nela poderán verse por primeira vez esculturas reunidas de novo dende a desaparición da fachada mateana do Pórtico da Gloria. Destaca especialmente a figura masculina descuberta recentemente durante as obras de restauración da Torre das Campás, que tras estar exposta no Museo do Prado regresa ás súas orixes. O presidente da Real Academia de Belas Artes amosábase encantado de que a mostra chegue por fin ao Pazo de Xelmírez, pois dixo que as pezas dialogan de forma distinta. Eu, como presidente da Real Academia, só teño que agradecer a todos aqueles cos que estuvemos traballando en estes proxectos e cos que seguimos traballando, porque xa está comunicado tamén en outras primicias. Estamos con negociacións abertas con Metropolitan de Cloisters para poder conseguir levar entre o marco do 18 ou 19 esta mostra á cidade de Nova York. Estamos ante unha exposición monográfica temporal con obras do Mestre Mateo pertencentes ás coleccións de arte da Catedral, ás que se incorporaron pezas doutros prestadores externos para ofrecerlle ao visitante a oportunidade de coñecer un período dourado na historia da Basílica comprendido entre os anos 1168 e 1211. Unha exposición que ofertará tamén a oportunidade de descubrir o gran traballo do Mestre Mateo, o artista máis célebre que traballou na última etapa constructiva da Catedral Románica de Santiago e, sen dúbida, a figura máis importante da historia da arte do Camiño de Santiago. Así, con esta exposición ríndese unha merecida homenaxe ao extraordinario taller creado en torno ao Mestre Mateo, director das obras da Catedral dende os cimentos. Todo isto no mesmo día no que a Real Filarmonía de Galicia presentaba o programa da nova temporada da orquestra. Serán 25 concertos de abono que haberá que sumar dúcias de actividades a pé de rúa en outras cidades de Galicia. Pese a que o 2016 foi o segundo ano da historia con menos recursos para a Real Filarmonía de Galicia, a orquestra cadou grandes éxitos tanto en concertos de abono como nos recitais celebrados fora do Auditorio de Galicia. Pero a verdade é que a pasada temporada foi a temporada na que a Real Filarmonía tivo o seu segundo ano con menos recursos, quero dicir, houbo outro peor, no peor da crise, e que ao mesmo tempo tivemos máis concertos, saímos máis fora, tivemos máis abonos que nunca, por riba dos 500 abonos nunha sala de 1000, e unha asistencia media aos concertos que supera os 800, quero dicir, e se non lembro mal, Silvia está aí para tal, máis de 7 cheos da sala, non? Quero dicir que bueno, pues realmente son datos que nos fan sentir orgullosos, pero que o listón está moi alto, a ver se desta volta somos quen de superalo. Seguindo con esa filosofía imposta por Paul Daniel de sacar a Real Filarmonía á rúa, a orquestra arranca a nova temporada con varios concertos nos centros socioculturais. We expand our little universe. Que nesta búsqueda de novos sitios e de novos espacios temos que sair moitísimo máis do auditorio, e por eso empezamos, digamos, o programa que tedes aquí en setembro, visitando por tercer ano consecutivo os centros socioculturais, pero tamén en marzo tentaremos voltar, ¿no?, a outros sitios da cidade, os centros, outros lugares tamén para facer novos públicos. Fuera. In March we will go again into the city. En canto aos abonos, a renovación comeza o 4 de setembro, mentres que o prazo para os novos abonados iniciase o 11 dese mes. Serán 25 concertos nos que participarán estrelas como Paquito de Rivera ou Pacho Flores. Poránse en escena ademais dúas óperas, interpretarase unha obra cun malabarista e continuarán os concertos para nenos e as iniciativas solidarias. E hoxe coñecíamos como se van investir os 7,5 millóns de euros do superávit da liquidación de 2016. Dese total, 3,3 millóns irán para máis de 20 obras. En amortización de débeda, o Goberno destinará máis de 2,5 millóns de euros. O Goberno executará ata 23 obras grazas ao remanente de liquidación das contas de 2016 que, como lles contamos, deu un superávit de 7,5 millóns de euros. Dese total investiránse 3,3 millóns en proxectos xa acordados no seu día con PSOE e BNG e con distintas asociacións veciñais.
Os criterios que se utilizaron para escoller estas obras e non outras son, por un lado, aqueles acordos que chegamos co Partido Socialista e co Bloque Nacionalista Galego na negociación cos orzamentos. Chegamos a acordos de que algunhas cousas que non se podían incluir no orzamento de 2017 se incluirían en este expediente de remanentes, como pode ser a pavimentación de diferentes puntos da cidade, a avenida do Cruceiro da Coruña, a Zona Par, os Marsepares ou Ponte Marzansar, ou outras obras como o Parque de Skate na Praza da Constitución, obras de accesibilidade tamén na instalación de Santa Isabel, melloras no Campus Sur, o comezo da reurbanización na zona de Vite, comenzando por García Lorca. Outros 2,6 millóns de euros servirán para amortizar débeda anticipada e os 1,4 millóns restantes destinaránse ao pago de sentenzas xudiciais e convenios de gobernos anteriores. Achegámonos agora ata a Facultade de Historia, que acolleu a asinatura dun convenio entre a Universidade e a Real Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago. O acordo servirá para que a USC acolla preto de 30 obras de arte da entidade. A Facultade de Xeografía e Historia acollerá unha parte significativa dos fondos histórico-artísticos da Real Sociedade Económica de Amigos do País de Santiago para favorecer a súa posta en valor e divulgación pública. A recepción e acollida das obras de arte fíxose a través da asinatura do contrato de acomodato que formalizaron hoxe o reitor Juan Viaño e o presidente da Real Sociedade Económica de Amigos do País, Juan de la Salle. No acto tamén participaron o decano da Facultade Anfitrioa, Francisco Durán, e o profesor da USC, José Manuel García Iglesias. Son en total 27 cadros, 3 columnas estatuas e unha vitrina de bandeiras as que se emprazarán en distintos lugares e plantas do edificio neoclásico que alberga a Facultade de Xeografía e Historia. En concreto, o fondo pictórico confórmanos 7 retratos da autoría de Fenolera, 2 de Mariano Tito Vázquez, outros tantos de Elvira Santiso, 11 de autor descoñecido e hai varias obras de María Consuelo Gil de la Peña e José Alarcón, entre outros. Cambiamos de asunto, xa que o tempo non está para ir á praia. Hoxe quixemos aproveitar para botar a vista atrás e lembrar aqueles veráns interminables. Non había teléfono móvil, nin sensación de perigo e moito menos de presa. As vacacións de verán eran sinónimo de liberdade e algún ou algunha non volvía a pisar a casa ata a noite dende que saía ben cedo recén almorzado. Pues la libertad de levantarte, no pensar en nada, coger la bici e irte al río con tus hermanos. No te preocupabas de nada. No te preocupabas ni de chequear el email, ni nada. Ya desayunar e irte. Mi hija ahora mismo está trabajando con 16 años todas las mañanas para hacer currículum. Yo no. Todo era de todos e, como tal, compartíase o que se tiña. Os veráns de hai décadas sabían a bocadillo de foie gras, sandía e filetes rebozados. Cada uno llevaba su comida, se compartía de unos con otros y todos éramos familia, los de Santiago todos éramos familia. En la playa se cuidaban los niños unos a los otros. Pues, normalmente se llevaban los filetes empanados, tortilla, con ensalada, que llevabas el vinagre, el aceite, la sal en sus historias, esos cacharritos, y fruta, la merienda, el paté de foie gras, chorizo, estas cosas. O Mar de Compostela normalmente atopábase cara a Vilagarcía de Arousa e facer esa viaxe en tren podería ser toda unha aventura. La primera vez que fui, que me llevaron mis padres a la playa, en tren a Villagarcía, y era ponerse pintado de salir negro, con la cara negra completamente. Eran máquinas de... Y salías de la carbonilla, salías completamente negro. Claro, los niños queríamos ir mirando por la ventana, echaban la cara por fuera, negro. Ca chegada a tecnoloxía tamén había quen optaba por pasar o tempo de verán pechado na casa e non deixar que ningún rayo de sol rozase a súa pel. Sí, mis veranos también eran eso, eran jugar ese juego hasta más no poder. La excepción era la salida. Yo creo que mi diversión principal era el claustro, horarios específicos para jugar. Mira, solo puedes jugar de 2 a 3 porque no estás obsesionado con la computadora. Xa non hai que agardar 2 horas para poderse bañar despois de comer, nin Giorgi Dan arrasa as listas de éxitos cantándolle a un chiringuito. Eran outros veráns, simplemente outros tempos, nin mellores nin peores. Imos xa ca información meteorolóxica para os vindeiros días, todos os detalles do tempo, acheganolo Meteo Galicia.
O venres espéranse bancos de néboas matinais en zonas de interior, que darán paso a ceos pouco anubrados ou despexados en xeral, con algunhas nubes no noroeste. As temperaturas mínimas van descender e as máximas subirán. O vento será frouxo do oeste en xeral. O sábado o ceo estará pouco anubrado ou despexado en xeral, agás no terzo norte pola mañá e pola noite. As temperaturas tanto mínimas como máximas van subir. O vento soprará frouxo de compoñente norte, agás nas rías baixas, onde o fará con intensidade moderada. O domingo Galicia estará baixo influencia anticiclónica, con ceos pouco anubrados ou despexados en xeral e máis nubes no extremo norte. As temperaturas mínimas sufrirán un lixeiro descenso e as máximas experimentarán un lixeiro ascenso. O venres en Santiago esperan nos nubes e claros durante toda a xornada. As temperaturas máximas subirán ata os 23 graus e as mínimas van descender ata os 12. O vento será feble do sudoeste. Os sábados ceos estarán cobertos durante a mañá e logo irán desaparecendo as nubes. As temperaturas máximas van ascender ata os 24 graus e as mínimas ata os 15. Os ventos serán febles de dirección variable. O domingo teremos ceos que alternarán nubes e claros de mañá e que ao longo do día quedarán despexados. As temperaturas máximas subirán ata os 25 graus e as mínimas baixarán ata os 12. O vento será feble do norte. Imos xa ca nosa axenda cultural na que temos moitas suxestións para o seu tempo de lecer. Para rematar, baile e Moni cree que sé que as festas do Apóstolo están nos a deixar dúcias de actividades ben divertidas e para todos os públicos. E lembren que mañá na Quintana poderemos desfrutar da ópera con Il Trovadore de Verdi. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste Apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Compostela segue vivindo as festas do Apóstolo a pesar de que aínda non chegou o gran día e que a cidade está cargada de actuacións para nenos e adultos que cautivan non só os santiagueses, senón a todos os turistas e peregrinos que visitan estes días a nosa cidade.
Dentro do programa Artellando nos Barrios, Teatro dos Gazafellos escenificaba onte O vendedor de fume. Dirixido a nenos e nenas de 6 anos en adiante e as súas familias, O vendedor de fume é unha peza onde 3 personaxes interactúan cos obxetos e bailan e cantan en directo. Este espectáculo cargado de humor conta a historia dun vendedor de remedios que chega a unha vila e os oferta a veciñanza para curar males, axudado por uns pícaros cómplices que están entre o público. E tamén hoxe vivíamos outro espectáculo da man de Artellando nos Barrios. Concretamente na Praza do Toural e organizado pola Central Folque, grandes e pequenos desfrutaron do chamado Baile a Salto, que toma o nome dos bailes que se organizaban en moitas vilas galegas a comezos do século XX. A Central Folque organiza este baile especialmente durante o inverno, pero aproveitando as festas do Apóstolo fixérono ao aire libre e a pleno sol. En esencia, o Baile a Salto é un lugar de danzas con música ao vivo, sempre, e onde nos intentamos promocionar e divulgar o baile como ferramenta de cohesión social e exercicio lúdico, sempre con música ao vivo, que é moito máis dinámica, moito máis receptiva, e o do que se trata é de facer eses bailes que estiveron de moda nos últimos 100 anos, revitalizalos. Os participantes comezaron quecendo e pouco a pouco foronse animando. Saltaron, bailaron en parella cos ollos tapados, fixeron un círculo para danzar en conxunto e, en definitiva, movéronse á vez que se divertiron. María, a máis veterana do grupo, explícabanos que dende moza sempre lle gustou bailar e que por iso non duvidou ningún só intre en apuntarse ao espectáculo. As festas de antes, desde logo, eran unha maravilla, porque todo o mundo bailaba, non sei, era estupendo. Agora a xente escoita música, queda separada, non se suele bailar así como antes. A min, además, sempre me gustou moito o baile, e bailei moito, moito, moito. Pero, ademais, o baile a salto captou tamén o interese duns andaluces que visitaban a nosa cidade. Allí, como ahora mismo hace tanta calor, pues no hacen tanto ese tipo de espectáculos. En eso me gusta mucho la de Santiago, porque tiene un montón de actividades de teatro, callejeras. Me gusta mucho, siempre hay algo. Mañana Quintanas dende a noite retransmitirás en directo a nova produción de Il Trovatore de Verdi. Farase a vez en 165 municipios de toda España. Pequeñas acciones generan grandes cambios. Mejore su casa por la ventana. Silmaplast. Con máis de 25 anos de historia, neste apóstolo déixate guiar polas bodeguillas. Porque la innovación y el combustible de calidad no está reñido con el precio. Prolongamos la vida de tu coche. Isto foi todo pola nosa parte, non marchen que a programación continúa agora co Preguntoiro. Desta vez Carlos Roma entrevista ao cantante Guillermo Castro. Nos volvemos mañá, que pasen unha feliz xornada.